Ña, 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 ña. De que imos falar hoxe? Esta é unha representación, é un modelo anatómico dunha boca dun canciño. Esta é unha representación de que pasa cando descuidamos. Con independencia do desgaste normal, ou de se hai golpes ou outras incidencias, ou sei, que apareza un tumor, algo así, na boca dos canciños sucede a enfermedade infecciosa máis frecuente nos cans, que é a parodontitis, que é o que nos fai esta inflamación que vemos nesta parte. E por qué? Porque na boca viven unhas bacterias que intentan vivir xusto sobre a superficie dos dentes, que é un sitio que resbala un montón, é moi difícil pegarse aí. Entón, producen un pegamento fantástico. É un pegamento que incluso se está investigando para facer pegamentos para uso industrial. E aí quedan pegadas esas bacterias, quedan pegados os restos da comida, quedan pegadas outras bacterias, suciedade de distintos tipos que se pode depositar minerales e que nos fan o cálculo, o sarro, esta porquería así que fai unha cuberta sobre os pelos. Pero non é o sarro importante, pero é sobre todo importante que aí viven unhas bacterias que nos afectan ao ligamento que une o dente por dentro á encía e que finalmente son capaces de desfacer o oso que existe aquí, o alvéolo dental, e que nos van deixando os dentes coas raíces descobertas e que finalmente poden causar que se nos faga, en un caso extremo, un orificio entre a boca e o nariz e que perdamos os dentes. Entón, isto é como decía unha conocida, unha caja de bombas. Quero decir que de aquí poden sair infeccións, de aquí poden sair complicacións como isto que vos contaba, unha fístula oronasal, de aquí podemos perder as pezas dentais e ademais o que imos notar todos os días é que a boca apesta. Entón, os veterinarios sempre vos imos revisar en nas revisións de medicina preventiva a boca e facervos as recomendacións oportunas para que a súa boca se manteña sana, pero mantela sana implica un traballo, igual que a nosa. Imos ter que facer unha rutina de higiene dental. Sobre as súas recomendacións, pois xa dedicaremos outro vídeo. Saúdos, familia!